Un tute, nena. Aboa, aburro. Vos feliz. Bueno, non esteas así. Nin que te abandonase a tua nai aquí, non? Valo pasar ben. Ti faime caso. Pero se a xente ni siquiera quere que este aquí. Non te queremos aquí. Bueno, eses están amargados. E os outros dous que viñeron antes? Angelines e Oito. As súas pasas esas. Trae o maquinito, trae. Nieves, desde cando tes amigos? Eses de que van amenazando de todo. Son os presis, manexan o cotarro e dominan o pobo, pero en xeral é un sitio tranquilo. Que? Ti confía, ímolo pasar guai del Paraguai. Chachi piruli. Bueno, xogamos. Non. Veña, sí, reparte.